A Feira do Libro de Ribeira estreouse por todo o alto coa presentación do último libro de Paco Lobatón. O xornalista debullou algúns dos testemuños recollidos en Te buscaré mientras viva, que relata a busca de 14 familias que perderon a algún ser querido sen deixar rastro. Jeremy Vargas, Paco Molina, Carolín del Valle ou David Guerrero integran esta longa lista de desaparicións en diferentes circunstancias, pero que a día de hoxe seguen sen resolver. Yo quisiera que este libro lo entendierais como el testimonio de esa historia que os podría pasar y que le ha pasado a 14 familias aquí reflejadas. En realidad, no sé si lo sabéis, pero a día de hoy, según los datos oficiales con los que contamos por fin en España, hay 6.053 desapariciones no resueltas. O encargado de introducir a presentación foi o xornalista Suso Souto, colaborador nesta publicación, quen realizou un repaso pola traxectoria profesional do autor. Un programa que básicamente buscaba a personas desaparecidas. Yo en aquel momento no había reflexionado acerca de por qué un joven de 20 años que tendría seguramente muchas cosas mejores que hacer, estaba una noche de lunes, cada lunes por la noche, sentado frente al televisor. Cuando conocí a Paco hace un par de años, reflexioné sobre ese detalle y llegué a la conclusión de que era la empatía. La empatía no solamente con el sufrimiento de las personas que buscaban a un familiar o a un ser querido, sino también la empatía con la alegría de los reencuentros. Y yo creo que eso nos pasó a todos. Por eso, quién sabe dónde nos dejó huella a todos. O libro conclúe cun epílogo sobre o legado de Diana Quer e cun chamamento á conciencia social para que todos estes casos non caian no esquecemento. Os dereitos de autor obtidos da venda do libro destinaránse á Fundación Europea polas Persoas Desaparecidas QSD Global, que preside Paco Lobatón.